iniciativa que, ademais de dar resposta a unha situación que se ven producindo desde hai un par de meses no complexo hospitalario universitario de Ourense, é un asunto que ten suscitado unha gran preocupación e unha gran contestación social non só na cidade de Ourense, sino no conxunto da súa área sanitaria, porque é unha cuestión que afecta dunha forma moi relevante a asistencia sanitaria que recibe a cidadanía. Estamos falando de que, como consecuencia de situacións profesionais de dúas persoas que traballaban como cirurxáns pediátricos no complexo hospitalario de Ourense, a situación actual é a carencia de profesionais que motiva que na práctica os rapaces e as rapazas en idade pediátrica que acuden ou que teñen que acudir ao complexo hospitalario de Ourense fora das horas de atención da única persoa que queda neste servicio con esa especialidade, teñen que ser desviadas a Vigo para recibiren esta atención de cirurxía pediátrica, con varias, circunstancias que concorren neste ámbito. Primeiro, que seguramente, como saben mellor que a min as señorías que forman parte desta comisión, na área sanitaria de Vigo, as listas de espera nese ámbito concreto da cirurxía pediátrica xa son bastante abultadas, co cal esta situación de derivación de pacientes de outra área sanitaria, deste caso da de Ourense, non vai máis que deteriorar aínda máis esas listas de espera e incrementar os tempos da garda. Pero, sobre todo, porque lle ocasiona aos pacientes e, sobre todo, ás familias dos pacientes un trastorno absoluto o teren que se desplazar a Vigo e teren que, en moitos casos, mantérense en Vigo durante varios días. A min, se me permiten contar unha situación concreta que foi a primeira persoa que a este grupo parlamentar se dirixiu para poñer de manifesto esta situación, unha familia cun menor de 9 anos que para unha operación tan simple en principio como unha apendicite tuvo que ser desplazada a Vigo. A familia tivo que estar durante unha semana en Vigo mentres ese menor estivo hospitalizado, porque supoño que todas e todos entenderemos que non pode quedar un neno de 9 anos ou unha nena de 9 anos sin a atención da súa familia, e a nai dese menor facíame as seguintes cuestións: como pensan vostedes que unha familia normal pode manter a súa estadía en Vigo durante unha semana en termos económicos? E dicíame: porque isto me pasa cando estou de vacacións, porque era o final do verán, porque senón como pensa vostede que eu podo ausentarme do meu posto de traballo durante unha semana completa para atender o meu fillo ou a miña filla mentres está hospitalizada en Vigo? Pois ben, a xerente de Ourense esta situación non só non lle parece extraordinaria nin que haxa que corrixila subsanando o problema que temos no complexo hospitalario de Ourense, sino que a solución que se lle ocorre é convertir esta situación en permanente. A solución que nos ofrece os ourensáns o Servizo Galego de Saúde para dar resposta a esta carencia de profesionais no ámbito da cirurxía pediátrica en Ourense non é contratar algo tan simple como contratar un cirurxán pediátrico para Ourense, que podería, polo menos, resolver parcialmente este problema, sino que a solución é facer que se desplacen centos de persoas, centos de familias de Ourense a Vigo para recibir atención, coa particularidade de que incluso nos termos nos que o Partido Popular mide os servizos públicos habería que ver en costes económicos para o propio Sergas se non sae moito máis caro ter que desplazar en moitas ocasións ambulancias medicalizadas de Ourense a Vigo para trasladar pacientes que contar con ese servizo debidamente dimensionada no propio complexo hospitalario de Ourense. Nós, desde logo, creemos que esta é unha situación que pon claramente de manifesto
Cual é ese concepto do que tanto fala o señor Feijóo de facer máis con menos, non? Efectivamente, esta é unha clara mostra de como os recortes que se van producindo nos servizos públicos, os recortes de recursos que se destinan á sanidade pública, como cando se fala de que a non reposición de efectivos na administración pública é simplemente unha cuestión de aforro e que serve para racionalizar a administración, na práctica o que fai é ter consecuencias como esta que estamos vendo, que a falta de profesionais para atender en debidas condicións os servizos públicos, como efectivamente isto acaba afectando a cidadanía e, sobre todo, tamén pon de manifesto a perversión que ten esa neolingua que se inventa o Partido Popular para buscarlle nomes diferentes ás cousas que pretenden enmascarar a realidade, non? Porque, claro, a Consellería agasallounos o día 16, hai apenas 4 días, cun titular da nota de prensa da Consellería do Sergas, no que dice: el Sergas formaliza el servicio compartido de cirugía pediátrica para el sur de Ourense. En realidade, non formaliza nada compartido. O que formaliza é que en Ourense deixamos de ter servizo de cirurxía pediátrica e que nos temos que desplazar a Vigo para que os nenos e nenas de Ourense teñan ese servizo. E claro, alguén pode pensar que cando falamos de Ourense son eses 100 kilómetros de desplazamento que separan a cidade de Vigo, pero cando falamos de Ourense tamén estamos falando de nenos da Gudiña, que son 220 kilómetros até Vigo, estamos falando de nenas e nenas de Viana do Bolo, estamos falando de nenos e nenas de Vilamartín de Valdeorras, de Sobradelo, que teñen, e de familias que, polo tanto, para que os seus fillos reciban atención pediátrica, estamos falando de desplazamentos de máis de 200 kilómetros. E tamén, falando desa neolingua e de como se pretende envolver unha realidade moi precaria con palabras moi ampulosas, hai ben pouco tempo que o complexo hospitalario de Ourense pasou a chamarse Complexo Hospitalario Universitario de Ourense. E, efectivamente, canto máis rimbombante lle poñemos o nome ao noso complexo universitario, máis precaria en realidade a súa situación en termos profesionais, porque a min tamén me gustaría saber como pensa seguir mantendo a docencia para os MIR nese centro hospitalario se, por exemplo, van ter dificultades, neste caso concreto, para facer a rotación de cirurxía pediátrica. E se seguimos cos recortes, eu creo que sería bastante máis ventaxoso para a cidadanía que lle recortaran o nome e non que lle recortasen os servizos aos cidadáns. E xa para finalizar, simplemente decir que a nosa iniciativa é ben simple e ben sinxela. Nós o único que pedimos é que por parte da Administración, por parte do Servizo Galego de Saúde, se proceda de xeito inmediato. Cremos que isto non debera demorarse máis tempo. Levamos xa máis de 2 meses nesta situación, máis de 2 meses no que a cidadanía de Ourense leva padecendo esta situación e que, polo tanto, de xeito inmediato se contraten por parte do Servizo Galego de Saúde o persoal facultativo necesario para poder manter a atención ao servicio de cirurxía pediátrica no centro hospitalario universitario de Ourense con carácter permanente e, polo tanto, sin necesidade de que os pacientes e as súas familias teñan que ser derivadas para seren atendidas na cidade de Vigo. Non é que teñamos nada contra Vigo, é que en Ourense cremos que tamén temos dereito a ter asistencia sanitaria e, ademais, que me parece tan terrible que por unha cantidade tan miserable como a que pode ser a de contratar 1 ou 2 facultativos, o que costa iso ao ano, se obrigue as familias de Ourense a desplazárense a Vigo. Máis nada, moitas grazas. Moitas gracias, señora Paz Franco. Polo Grupo Parlamentario do Partido Socialista, teña a palabra a señora Cuña. Gracias, presidenta.